Gerson! Iso que tes aí dos pés hai que subilo para arriba, que non sube solo. Serio, tío? Home, non. Por aquí? Vamos. Pero Vamos no, que temos que ir á bodega a pisala. Isto non se facía con drones e esas movidas. Con dron. Non sei, pensei que isto lo facían drones. Con dron xa non se utiliza. Mamá querida, a ver se non me escarallo por aquí. Aí me gusta. Dejar que trabajes un pouco, que me dijeron que le tenía que caer unha gotita de sudor. A la gana que se me fixen sangre, Isto así. Sangre, ¿no? Cuidado. É rico, verdad? Moi rico. Currar, mira, sangrando todo, Saúde. Ahora déixame solo, cabrón. Aí vamos, pois. Pois o viño case vou comprar feito xa. Bueno, estamos en plena Ribeira Sacra, en Adegas Cachín, unha mitiquísima de aquí desta zona. Nada, vimos a buscar a César para ir a observar un poquinho un día a día na vendima aquí na Ribeira Sacra, así que nada, vamos alá. Quen anda aí? Que tal, home, son Gerson, te lembras de mí que coincidimos aquí nun evento fai un tempiño? Non me vou acordar. Todo ben? Sí, moi ben. Nada, son o presidente de Cociña Ourense, trouxereme aquí para observar, para botar un ollo así a unha xornada da vendima que facedes aquí, nada, aquí vamos, tío. Pero equivocaste de uniforme. Pero para observar vale este. No, de mirar nada, hai que ir á viña, hai que coller unha caixiña para que sepades tamén despois o que vendedes, o que costa sudalo. Así, claro. Isto non estaba planeado, Isto a mí... Tamén igual che aconsello que merendes antes. Podeme dar un baixón. Tú este fuerte. Por vamos a pelo. Todo chanta me aporta un montón de cosas ao viño, non? É que os suelos son moi pizarrosos, drenan moi ben, non sabes, non son encharcados, por eso as producións non son moi grandes tampouco. Que a viña que deixar sufrir un pouco neste exactamente. tema, un pouco para que de calidad. E disposa a calidad extraordinaria. Luís, este rapaz é o cociñeiro, este o Gerson. Este tractor xa o cargo eu. Non se preocupar, pode ir descansar que este xa me ocupo deste tractor. Dejar que trabajes un pouco, que me dijeron que le tenía que caer unha gotita de sudor. Que uva tedes aquí entón? Isto que estamos collendo ahora mismo é Menxía. E a vosa adega como se chama entón? A nosa adega chamase Adega Cachín. É unha adega familiar que comezou o meu pai como un xovi con moita paixón por o territorio e con moito amor por o mundo do viño. E nada, decidín continuar por este camiño con moita paixón e moi contento estou de seguir aquí. Que se non fose por este traballo que temos heredado, isto sería inviable de cultivar. A día de hoxe a rentabilidade de poñerte a facer estas muras non sería... Os socalcos, digamos que a estrutura que ten, así como un escalón. Sí, as paredes, socalcos, os socalcos de pedra, as terrazas, socalcos, terrazas. Porque tedes que ver eso, a pendente que hai nestas ladeiras, que é unha pendente super extrema. Claro, se non fora por as terrazas sería... como un escalonado. Non sería doado de cultivar. Isto non está pagado. Aí vou como un tiro. Xustas. Pois veña, traeme todo o tractor. Tractor cargado a pisalo. Traeme outro. Outro tractor? Está no vendimiando aí arriba. Vamos ahora mismo por aí. No, que senón en frío...
esta xornada laboral terminamos, ahora dirixímonos ás adegas Cachín a facer o seguinte proceso do viño. Xornada laboral polo carallo, que bueno, vim aquí a facer un poquinho paripé, pero o ratiño que estiven duro, Baratos me parecen os viños, baratos me parecen. Vos que tomades viño, estáis invertindo en algo maravilloso, en coidar unha tradición, que se siga facendo isto así, esta viticultura heroica que lle chaman, é verdade que con razón. Seguimos. Ahora hai que pisalas. Trouxeches botas de gomas para pisalas cos pés. Eu viñen así, eu a pelo. 85. Tengo que subir máis e darlle a volta. Sí. Empezamos. Vai, vai. E ahora estou aquí cando empeza a xurdir a maxia. A partir de agora vai empezar o proceso de fermentación, é dicir, os azúcares convertirse en alcoholes. Isto é increíble, porque claro, ti colles a uva, miras o azúcar, ten que ter certo azúcar para vendimar nese momento, Sí, para despois coller os grados que ten que coller. Sí, bueno, aí tamén influye moito as condicións climatolóxicas que se veñan arrimando, tes que estar sempre mirando o tempo, porque claro, si tes a uva en 12 grados ou a piques de chegar a 12 grados e medio, ti queres facer un viño que teña un pouquiño máis ou pensas que está no momento óptimo, quítalo, pero se quixeras un pouquiño máis e de repente ves que o tempo que che veñen 3, 4, 5 días de auga seguidos, pois o millor tes que tomar a determinación de dicir, mira, vou non sacar porque senón corre moito riesgo de que se me derrame, non? Vai, vai. Ahora déixame solo, cabrón. Ahora, aí te quedas, aí te quedas. Bueno, familia, graciñas. Gracias a ti. Vamos. Oye, vou te ir ver, Por favor. Vou pasar a vendimia. Veña. Mira, aí en Cachín, peza do rei, o rei da peza. Moi ben, ainda temos algo de enerxía, para ver se nos queres dar aquí caña tamén. Así que nademos visitar a seguinte adega. A ver, pero non ides a acabar comigo, así que vamos, seguimos forte. Here we go! Debe ser Iago, non? Buenas, Nelson Gerson, sí señor. Que tal, encantado. Pois nada, eu empecé a mañá, dixeronme aquí, hoxe vas ir como a botar un ollo, a observar como é o proceso da vendima, pois estiven aí cos compañeiros abaixo, se me puxeron aí a currar, espero que ti non me... Home, un pouquiño hai que saber o que é a viticultura heroica. Bueno, pois mira, vimos de despalillar o a mencía, agora toca isto será Godello, non? Godello, A raíña aquí da zona. Pois que, vou polo outro lado. Sí, vai por ese lado, e cando estés listo, arrancamos. Pois nada. Como me estabas contando aí, un poquinho o proxecto aquí da vosa adega, non? Sí. É teu pai, ti... Sí, a día de hoxe traballamos sobre unhas 13 personas na bodega, en varios sectores, en turismo, aquí na bodega, no viñedo, sobre todo, que é o mar duro. O que che dicía, que empezamos ca adega, pois fai agora 20 anos, facendo unhas 8.000 botellas, e a día de hoxe andamos sobre as 180.000. E que variedades traballades así sobre... Levamos agora 6 anos replantando variedades que antiguamente eran autóctonas da zona, como merenzao, brancellao, sousón, que temos viños monovarietais desas variedades, e incluso con crianza de 12 meses en barrica. Bueno, este sería o merenzao, que é o que vos decía antes, xa vedes que é moi pouquiña cantidade, pódelo probar se queres. Xa ves que está moi dulce, ten 14 grados e medio e a uva está nun estado sanitario moi bo. E a idea, o merenzao é unha variedade que ten moi pouquiño color. Entonces non queremos extraer moita gama cromática e vámolo fermentar nesta ánfora de barro. O que conseguimos fermentando na ánfora de barro e non nas barricas, como temos aquí,
é que aquí a fermentación é moito máis quente, porque a madeira é moito menos porosa. Pero o barro, ao ser moito máis poroso, oxigena moito máis esa fermentación e é máis lenta, entonces extraemos máis aromas, máis sabores e facemos un viño moi fresco con esta variedade. Porque mirade, unha curiosidade, porque case todas as variedades de uvas tintas, digamos, o que é a parte de dentro é branca, que ti podes sacar un viño branco de uvas tintas, pois, cando colle a core, cando está en contacto coas peles, cos ollejos, e cando colle a coloración. É dicir, te podes sacar un viño branco de uvas tintas. Aí vos queda eso. Si queres agora, como xa estivemos estrujando, pois hai que meter o líquido da prensa para o depósito. Pois E veña. témolo que filtrar para despois separar os pozos máis gordos. Así que si queres axudarnos, Por favor, espero que me caia unha botella desas de viño branco de merenzao, a probar. A ver. como ves, é un mosto moi clariño, a uva ven nun estado sanitario moi bo, ten 13 grados e medio, será un blanco que destinaremos seguramente a unha crianza en barrica. Por a localización das viñas, a orientación e a produción por planta. Pechalle o grifo de lado, eso, perfecto. Bueno, ahora vouche enseñar como lle miramos o grado de azúcar. Vale. O método básico que utiliza todo o mundo sería o refractómetro, que botándolle un pouco de mosto e mirando hacia un foco, na escala da izquierda vas ver o grado probable que ten de alcohol. Hacia un foco, tens que mirar hacia unha luz fuerte. Temos 13 graus. Andaríamos, sí, xusto, sobre uns 13 grados. E despois, se queremos cercionarnos máis, pois mirámoslo cun densímetro. E según a densidade que nos dé, cunha escala, transformámoslo ao grado de azúcar probable. Se o queres probar, para decirnos que tal está, Saúde. Que golosina, que golosina. Bueno, Iago, pois isto está. Podemos marchar xa ou como... Inda non. Ahora que estive aquí na bodega estrujando a uva, tes que ver de onde sale e cortar algunha. Entonces eu penso que o mellor é que marches para a viña. Isto non estaba falado, Bueno, xa falaremos aí, Bueno, pois nada, se cortarei uns acios, pois se cortan. E apañar algunha caixinha tamén. Tú, Eli, pregunta Unha semana... por Julio que il vai te poñer en cintura no momento. Madriño, Julio. Bueno, pois nada, hemos xunto Julio entón. Julio! Aquí estoy. Epa! ¿Qué tal? Está Julio, aquí estás. Mándome Iago xunto túa. Aquí andamos en la vindima, adega bella. Mira qué calidad más buena. Que ten que ter un racimo de uvas para dicir ti, este está perfecto ahora para vendimalo. Claro, Ti coa vista xa, só con velo xa o sabes. claro, más o menos. Só con ver a uva xa, pim pam Claro. pum. Bueno, entón, como é a técnica aí de como cortas, como faz? Así se va cortando. Teria que cortar no trociño ese. Podo probar eu? Sí. Deixa. Vamos a ver se non a lío. Que tal, como a ves? Muy bien. Ben, aí estamos. De aquí va a salir una cosecha muy buena. Come coa miña man, ademais, que Claro. vai a dar un grado máis, xa verás ti. Ti fas viño tamén na túa casa? Ou... Sí, sí. sí, yo también hago por mí. ¿No ves que el godello va a salir de aquí más bueno? Cuidado, Aquí va a salir una calidad especial. Capitán, Vale, pues encantado de conocerlo. a forreiche. Y a ver cuando me haces un plato bueno de comida. pues un día vas co Iago para ali, Claro. te vindes ali a Que el, papar. el vino lo hay aquí. Güey. Efectivamente, levades o viño e poña a comida. Muy bien. Hala, encantado de conocerte. Graciñas, Julio, Un saludo. outro día. Chao. Bueno, pasamos unhas horas, non vou ir aquí ahora dicindo que estive currando aquí con eles e tal. Se vai ser algunha cousiña. É un traballo duro, moi manual, aquí fan todo a man. É un traballo, para min, que non está pagado. E que eso teñades en conta, e que o viño sempre é unha inversión, e que hai que seguir lutando por ela para que este mundo siga existindo. E nada, pois por moito viño, e terminamos cunha viña de merenzao. Vamos ahora. Pois ya, o meu viño do Julio deixoume 2 hectáreas, eu só, Bueno, A ver se ganache o mata. sueldo hoxe. Miña nai querida. Como xa traballache, agora sí que podes probar o Vou viño. por... que Xa maravilla. podes disfrutar. Si queres empezamos por este, veña. que
É un blanco que elaboramos con 11 meses en barricas de roble francés novas, de reposo, 100% godello, e despois metémolo 9 meses nun huevo de granito. Bueno, saúde. A túa Moitas saúde. grazas, O huevo sí que lle aporta, igual... Por as puntos de diferente presión que ten, o que lle aporta é que todo o ano, cando está no huevo, está facendo unha microcorriente de convección. Está microoxigenándose sobre as súas lías continuamente, por a forma de huevo. Despois este, como falamos arriba do merenzao, chámase golosina porque cando estábamos elaborando, o meu pai e eu, probámoslo no depósito o primeiro ano e dixemos, joder, é que é unha golosina. Entonces puxémoslle ese nombre. Que a intensidade cromática deste viño é moi pobre, moi baixa, por o tema de que o merenzao casi non ten color. Faise unha fermentación en frío para que a extracción de color sexa mínima e despois o que notamos é que é un viño moi maduro para a uva que ten. Como bicha a uva está bastante madura, pero é un viño moi fresco e é un viño moi diferente. Ao ser merenzao, ao ser unha variedade que tampouco hai tan extendida, e menos con esta elaboración, pois ou amas ou odias. Pois outro viño. O Aleluya é un merenzao tamén, pero está reposado 9 meses en barrica nova de roble francés. Xa é unha uva máis madura, faise unha fermentación en madeira que a propia uva, pisada cos pés, como se facía antiguamente, que os lavamos antes, vas ver que é totalmente diferente á súa versión xoven. E por último, o meu pai, cando empezou ca bodega e chegou a estas 23 marcas, chegamos a estas 23 marcas que estamos facendo, dixo que nunca se dedicara a un viño el mismo. Entonces, fixemos este barrica 36 meses e puxolle o nombre en honor a él. E chámase Pobre Diablo. E é mencía 100% con crianza de 36 meses.